Xosé Manuel Beiras, moi boa noite. Boa noite. Portavoz de Anova. Quen vai ser o próximo presidente do Goberno de España, señor Beiras? Será preguntarlle ao que están aí, será... Ou máis ben ao mellor haberá que preguntarllelo aos grandes plutócratas das finanzas, que serán os que manexen os fíos, que decidan quen vai ser presidente, de como se van facer ou non facer acordos máis ou menos lóxicos ou contra a natura. Os lóxicos serían PP con Ciudadanos, pero non abonda, e os remais serían absolutamente contra a natura se é para investir a un presidente do Partido Popular. Pero vostede que pronostica co que sabe de política que vai acontecer? Hai quen di que vai haber eleccións anticipadas. O que sei de política, o único que me permite decir é que estamos nunha fase de río revolto en que o que está ocurrindo é un proceso de transición entre dos ciclos políticos, dos ciclos histórico-políticos, que pode durar máis ou menos, pero que está patente. Hai as forzas emerxentes, que son as correntes que van no sentido da historia, e as forzas que están aínda coa inercia do que ven detrás, e que, polo tanto, lógico é que haxa unha situación de o que se chama inestabilidade, pero que de estabilidade eu pasei os primeiros 40 anos da miña vida nunha estabilidade política perfecta, que era o franquismo, claro. E a estabilidade das maiorías absolutas reconvertidas polo Partido Popular en partido único, sin necesidade de anular os outros partidos como fixeron os nazis, pois tamén xa sabemos a que nos conduciu. De maneira que aquí unha de dúas, ou se está preocupado por quen vai ser presidente do goberno, por si vai haber estabilidade e gobernabilidade. Se a gobernabilidade é para mallar contra os cidadáns como fixeron nestes 4 anos, mellor que non a haxa, non? Ou se en realidade do que se trata é de que está demostrado que os sectores da cidadanía indignados xa, fartos de ser os paganos da crise que provocaron outros, pois que empezan a apostar por outras fórmulas, non só por outros vieiros. E se iso é o que vai a corrente emerxente que vai marcar o novo ciclo, eu coido que sería máis razonable incluso que houvese un gran acordo entre as forzas que son, por unha banda, rupturistas, no sentido propio de romper coas políticas ultraliberais impostas pola Unión Europea, rupturista no senso de acabar con unha situación que baixo roupaxe democrática é un constitucionalismo oligárquico, como diría Gerardo Pisarello, por tanto unha oligarquía que manda, e por empezar a facer políticas por dos cidadáns e con novos métodos. E tamén aquelas forzas que teñen que decidir se están como o PSOE, ten que decidir si sigue sendo un dos piares do réxime borbónico, como digo irónicamente, sarcásticamente bubónico, como a peste do século XIV, ou si queren recuperar un proxecto socialdemócrata. Se o PSOE quere ser realmente congruente co que se súa historia, coas súas orixes, coas súas siglas e o significado das súas siglas, ten que apostar por unha liña socialdemócrata, e entón podería perfectamente chegarse a un acordo, porque as forzas rupturistas neste momento estamos na práctica facendo plantexamentos socialdemócratas propiamente ditos, non socialliberais. Unha curiosidade, señor Beiras, por que vostede finalmente non vai a estar nese congreso? Falouse moito, vostede mesmo dixo que estaba disposto a formar parte desa candidatura, finalmente non vai ser así. Por que non está Beiras no congreso? Bueno, non estiven por dúas razóns. Primeira, porque dixen que só presentaría como candidato se daban unhas condicións que non se deron. As miñas condicións eran que houvese unha única candidatura que representase a maioría social galega, e iso pasaba porque o espacio do BNG pois aceptase a interlocución con outro suxeto que se configurou, que o das mareas, etcétera, etcétera, que traballamos para configurar ese suxeto, para facer ese diálogo, pero ese diálogo non prosperou e non foi adiante. É sabido, incluso foi público, que eu hasta a última hora intentei, incluso en conversas, reclamado últimamente por portavoces de Iniciativa por Unión. E en segundo lugar, porque eu sempre considerei que aquí o importante era o motor, que non eran líderes determinados, nin eu mesmo por suposto, sino o movimento emerxente do que se traduciu nas mareas, e que había que darlle
unha continuidade, redimensionalo e catapultalo ás Cortes. E que, por lo tanto, a miña contribución só podía ser unha contribución complementaria, pero non decisiva. E, finalmente, os feitos demostraron que a miña contribución non era necesaria. E esas condicións van ser as mesmas nas próximas eleccións que temos no calendario, que son as galegas, ou Beiras está disposto a ser candidato nesas eleccións? Non? As galegas, dixen, sí. Se dixen as galegas, eu acepto. Se dixen autonómicas, non vai haber. Non, dixen galegas, bueno, dixen galegas. Autonómicas non vai haber máis. Non vai haber máis autonómicas. Eu levo meses dicindo que é absurdo que se esteña dicindo por unha banda que é necesaria abrir un proceso de finiquito do réxime nacido da transición e abrir un proceso de procesos constituintes porque é indispensable, non abonda con mudar de inquilinos, con as institucións actuais que están absolutamente apodrecidas a todos os niveis. É moi difícil mudar a política. Podes facer políticas de salvamento no sentido de salvamento humanitario, podes lograr anular leyes absolutamente anticonstitucionais que se fixeron nos últimos tempos, eso non podes facer, pero non podes facer é abrir un espacio con oxígeno onde se poda atender as reclamacións da ciudadanía na súa maioría. Pero para que a xente non se entende... Si se está dicindo eso, e por outra banda, se está falando das autonómicas, está dicindo as cidades. Eu quero que haxa un novo réxime político, pero eu xa estou apostando que non o vai haber porque vai haber autonómicas. Bueno, pois eu digo, pois non haber autonómicas. É verdad que é unha cousa do Beiras, pero eu aposto porque non chega a haber eleccións autonómicas con xa un período constituinte. Agora, se as hai, o que hai que facer é unha alternativa que, efectivamente, para empezar, recupere o autogoberno que non existe. É dicir, levamos 2 legislaturas en que non existe que autogoberno, e ti escoitache moitas veces decir que temos unha brigada de demolicións e de exterminio en vez dun goberno da Xunta de Galicia que se cargou incluso o estatuto. O que se fixo no Estado coa Constitución, que os títulos preliminares primeiro están absolutamente bandeirados de contido, pois fixeron estes señores e señoras co Estatuto de Galicia. Por lo tanto, habería que facer realmente casi unha recuperación da vixencia do Estatuto e unha posición moi rotunda. Eso por lo que pasa? Por, evidentemente, desaloxar definitivamente de San Caetano aos actuais ocupantes e acabar con esa historia da maioría partido único do Parlamento de Galicia que non acepta absolutamente nada da oposición. Nese proceso, que papel lle gustaría que xogara o Bloque Nacionalista Galego? Eu non sei se tivo ocasión de falar con alguén dos representantes desa formación nas últimas horas dende onte. Non falei con ninguén. Bueno, que papel cree que lle gusta ou que lle gustaría que tivera o Bloque? Que reflexionasen e que no canto de guindarnos invectivas, que as que nunca respondo, nin vou contestar agora, por suposto, eu lamento os resultados do Bloque Nacionalista, porque a ver se entendemos que o Beiras pasouse 20 e tantos anos traballando no proxecto do BNG, algo fixen aí. Por tanto, esa criatura dende a fundación é en parte unha criatura miña con moitos centos de outras persoas, e por tanto para min foi lacerante o proceso de deterioro que se deu a partir do milenio actual e sobre todo pois na súa negativa a entender que estábamos noutra situación, que a nación galega tiña que expresarse de outra maneira diferente, que a nación galega somos todos os galegos e as galegas, e que a esquerda é un pivote fundamental nun período de grande depresión e de crisis sistémica. Bueno, entonces, non o quixeron facer cando lanzamos a proposta para as eleccións galegas do outono de 2012. Non o quixeron facer cando quixemos ir tamén xuntos para as eleccións europeas. Tampouco quixeron integrarse no proceso das mareas sin perder identidade. Bueno, e agora tampouco. Bueno, pero entón, os resultados están á vista. Eu confío en que fagan un proceso de reflexión que sei que nas bases, en boa medida, están a facerse, para, sin perder a identidade, os contidos esenciais do seu diario, das súas propostas programáticas, porque non pensen que só o BNG pode defender a Galicia, porque eu non son menos nacionalista que el que deles. E estou demostrando, e levo 50 anos demostrando. De maneira que, como a min, hai moita xente, e isto é unha alternativa plural, que ten que ter a súa centro de gravedade no respeto ao protagonismo da ciudadanía. Vayamos a eso, e entón eu estou desexando que haxa esa reflexión e que, por lo tanto, se poda facer unha grande alternativa que xa debe coallar. Se chega a coallar,
para as eleccións das Cortes, o Bloque, como tal bloque, tería seguros 2 escanos do Bloque dentro desta alternativa e ademais estaríamos, pois polo menos en 10 ou 12 escanos conseguidos. Bueno, efectivamente, hoy hai unha combinación que indica que se o Bloque se tivera integrado en Marea, bueno, pues ese deputado que finalmente acabou Ciudadanos probablemente estaría nese grupo, no grupo de En Marea. Pero para rematar... Eso é sumando, pero que teria habido un efecto multiplicador. Digo, sumando os resultados de onte, simplemente sumando. Claro, pero eso é sumando, pero que os resultados terían sido distintos. Non sería a suma destos, sino unha multiplicación. É que iso que hai que entender dunha puñetera vez, que as dinámicas sociais son así. Os procesos sociais son como proxeccións xeométricas, non aritméticas, sexan para arriba ou sexa para baixo. Xa para rematar, señor Beiras, insisten en que van ter grupo parlamentario propio, polo que onte decidiron os galegos. Quere decir que non van depender das disciplinas de voto que marque Pablo Iglesias? Pero é que vamos a ver, eso está no documento presentado públicamente en Mazarelo xa pois a comezos de setembro. Están os postulados básicos, foron feitos públicos. Faleino con Xavier Vence a víspera de presentalo. Expliqueille todo. Eles decían, pero o que pasa é que logo, se hai unha forza de ámbito estatal que tamén asina esta alternativa, entón non van permitir grupo parlamentario. As normas das Cortes están moi claras. O perigo que había era que obtuvésemos, por exemplo, 5 diputados, que é o mínimo, pero que en algunha circunscripción a porcentaxe foi menor. Sobardámola. Somos segunda forza neste país, electoral, simplemente. Bueno, pois entón non hai nada que xetara que sexa grupo parlamentario. Está dito desde o principio, ese foi un mantra que repetiron sistematicamente para intentar desacreditar nosa alternativa. Non hai tal cousa. Non hai tal cousa. Hai grupo parlamentario de máis de 6. Bueno, xa se verá, ademais. Pois xa se verá, Xosé Manuel Beiras. Como computaron os votos da opción que chaman Podemos? Pois isto, 42 eica de Podemos, 12 da alternativa catalana, 9 da alternativa do País Valencià e 6 da alternativa de Marea Galega. A nivel de Estado estáse recoñecendo que é unha alternativa que se chama En Marea que non é Podemos. Ni siquiera Podemos aparecía no rótulo alternativa, a diferencia que en Cataluña, en cambio, sí que era en Comú Podem. Que máis se quere que fagamos? Entendo que isto seguirá vixente unha vez que se constitúan as Cortes, quero dicir que a disciplina do grupo de En Marea non está con Pablo Iglesias, sino co grupo En Marea. Pois claro, con quen vai estar? Si é En Marea, si se presentou como tal. Pero é que é absolutamente inconcebible que ainda se lle dean buscando 57 pés a un gato que nin é gato, nin é micho, nin é lebre, nin é coello, ninguén o sacou da manga. Está unha realidade aí, están os documentos. A parte do Mazarelos está o documento político co que se formalizou a alternativa electoral, que, por certo, como non se chegou a tempo, ou como se tardou máis do que estaba previsto, porque foi complicado, bueno, houve que inscribirá como coalición, formalmente, pero non era unha coalición. Ese documento político está aí, está a disposición de quen queira, e, por lo tanto, pois está clarísimo cales son as condicións. O problema que podía haber era se non tiñamos grupo parlamentar, de acordo? Porque, entón, ou se iba a un grupo mixto ou se convertía nun subgrupo de Podemos. E iso era unha cousa que se acordara, e no documento estaba, que en caso de producirse teria que ser as bases de En Marea, que é a militancia de todo este conxunto de actores, quen teria que tomar a decisión. Bueno, por lo tanto, eso está máis claro que a auga cristalina. Bueno, pois ímolo deixar aquí, señor Beiras. Moitísimas grazas por atendernos. Bueno, pois gracias a vos, pero isto ten que continuar, porque hai que explicar moitísimas cousas. Pois aquí estaremos nós para explicar o que sexa necesario. Tenemos ocasión de facelo polo miúdo. Sí, tampouco teño por que facelo, hai máis xente. Bueno, vale, estupendo. Pois aí estaremos. Graciñas, boa noite.